Pouca transparencia, pouca participación, máis impostos e máis débeda. Así resume o Partido Popular de Poio a xestión do goberno local nestes 2 primeiros anos de mandato. Os populares organizaron esta mañá unha concentración simbólica ás portas do Concello para denunciar o que consideran nefasta xestión do tripartito. É un goberno que quere transmitir, intentar facer que fai, pero realmente non fai nada. Un goberno de titulares, pero que non ten feitos. Siguen dicindo que solucionaron o problema do saneamento e resulta que temos veciños que a día de hoxe carecen de saneamento. Siguen dicindo que solucionaron o problema do Pexón. A día de hoxe quedou claro que despois de 13 anos de traballo resulta que non vale para nada e que non temos nada. Falan de máis impostos e máis débeda, din que comprometerá a xestión do Executivo que ocupe o Concello tras as eleccións de 2023. En total, coa deuda que acarreaban anteriormente, máis de 9 millóns de euros de deuda que teñen os veciños de Poio e que compromete o futuro e o desarrollo económico do noso Concello. Unha deuda que, por outro lado, ten unha carencia de 2 anos. Quere dicir que é un goberno que endeuda o que é a futuras corporacións, pero, sin embargo, non quere pagar o que eles mesmos compromete. Ademais, os populares din que o tripartito non está a cumprir co seu compromiso de incrementar a participación cidadá e a transparencia. Indican que medidas como a retransmisión dos plenos é grazas a eles. A día de hoxe, os veciños de Poio poden ver o que sucede nos plenos, poden saber o que sucede neses plenos, o que se aproba do que se fala, gracias a unha proposta do Partido Popular. E tamén hai que recordar que foi votado en contra tanto polo Partido Socialista como polo Bloque Nacionalista Galego. Tamén asumen os méritos de algunhas das medidas tomadas polo Concello na xestión da pandemia porque, segundo entenden, o goberno local chegou tarde. Nos estuvemos ao lado desas decisións complicadas que había que tomar. Pero se pode comprobar nas actas desas comisións do COVID como todas as propostas que se foron realizando foron propostas do Partido Popular. O reparto de mascarillas, o reparto, en este caso, desinfección das rúas. De aquí a finais do mandato, os populares auguran unha xestión desesperada por parte do goberno local do que din pouco se pode agardar.